China, promovida e amparada polos monopolios europeos e norteamericanos, leva a cabo no leste do país unha campaña de limpeza étnica e ideolóxica, bombardeando a población con fósforo branco e míseis causando a morte de centos de homes, mulleres e nenos. Desde o golpe de Estado de febreiro, o goberno títere de Kiev desatou unha feroz campaña represiva contra milleiros de persoas, contando coa participación dun novo actor, a extrema dereita. Prova desta nova unión entre fascismo e capital é a colaboración conxunta das Forzas Armadas coas milicias da Garda Nacional representada polas organizacións Pravi Sector e Svoboda. O masacre de Odesa ou a dura represión en cidades como Kharkov e Slaviansk fainos voltar a ollar atrás na historia, rememorando os tristes acontecementos acaecidos no réxime hitleriano. Desde a nosa organización, queremos destacar o papel xogado polo imperialismo nos movimentos xurdidos da Praza Maidán, actuando neles claros intereses económicos e xeoestratégicos que levaron o fascismo e o nazismo a posicións hexemónicas. Após estas pretendas revoltas populares e democráticas, vese o longo brazo da Alianza Estados Unidos de América Unión Europea que para tentar tirar a Ucraína da influencia rusa non dubida en armar e financiar o nazifascismo, en apoiálo mediáticamente ou en se aliar con él. Mar de Lumes, Comité Galego de Solidariedade Internacionalista, fai un chamamento á clase traballadora a exercer a máis ampla solidariedade co antifascismo ucraniano. A loita contra a besta fascista implica combater en todos os seus aspectos o capitalismo e as alianzas imperialistas que o promoven e sosteñen. Unión Europea, Unión Imperialista, Unión Europea.